nós somos Sara Eiras e Sara Figueira e damos vos a benvida a Minutos Azuis. Hoxe falaremos vos dos distintos refráns que temos na nosa lingua relacionados co mar. O primeiro deles é falar do mar e non estar na terra. Este significa cando unha persoa está falando dun tema do que moitas veces non ten ni idea. Para expresar este refrán temos dúas opcións. A primeira é falar do mar e non se embarcar e a segunda é falar do mar e non entrar. O segundo refrán sería lúa deitada, mariñeiro a pé, que este refírese a que, como moita xente sabe, os pescadores deben levantarse á alba do día para aproveitar as horas de luz. O seguinte é o mar ao máis enemigo logo pon en perigo, xa que o mar é verdade que nos aporta moitos produtos como o peixe ao marisco, pero cando hai tempadas só é poñer a vida dos mariñeiros e mariñeiras en perigo. Nun sentido figurado, expresa que un amigo pode traicionarche en calquer momento. En cuarto lugar, temos paxaros do mar na terra, sinal de vendaval. Xa que todos os mariñeiros saben que se algún paxaro que sabe estar no mar está en terra é porque se está chegando unha tormenta ou o mar está moi picado. Outra forma moi coñecida no Barbanza de dicir este é gaivotas á terra, mariñeiros á merda. Por último, en martes, nin cases nin embarques. Este decíase moito antigamente, xa que antigamente os martes 13 era un día no que non podías sair ao mar debido a que se pensaba que se saías algo malo che iba a acontecer. Outra forma que ten este refrán un pouco máis longa sería: en martes nin cases nin embarques, nin o teu cocho mates, nin o teu pan cozas, nin a túa tea urdas, nin a túa filla cases, nin dos da túa casa te afastes. Estes serían os nosos Minutos Azuis, vémonos polo mar e esperamos que che gustasen os refráns da nosa cultura. Adeus!